Ai, por favor, non nos fagas isto. Moitas gracias. Son vosotros, gracias. Pronto lle teremos que dar os parabéns, pero como ese día ainda non chegou, pois hoxe vamos a aproveitar para darche os parabéns por chegar onde chegaches en torno principalmente á literatura galega. Parabéns, Manuel. Ainda que non o creades, Manuel, cando só tiña 15 anos, xa era colaborador no Ideal Galego. Logo, abandouno para ir á capital, estudiar Ciencias da Información, a boca da terra e toxos e flores. E moitas das súas obras foron traducidas a múltiples idiomas e interpretadas no teatro e no cine, recibindo numerosos premios. Ai, esquecíame, tamén foi nominado aos premios Goya no ano 2013, na categoría de mellor guión adaptado con Todo é silencio. Impresionoume moito, realmente pareceume que un traballo moi imaginativo, toda esa entrada, esa especie de performance alrededor dos libros, as ferramentas do carpinteiro, do lápis, despois esa morea de hachas de leña, o libro, a novela dos libros a mar en riba, os tosos, claro, os tosos porque, ben, algunhas veces pregúntame por que esa teima, por que esa obsesión cos tosos, non? Para min ten un carácter, evidentemente, aparte da propia fermosura, da composición da natureza, fermosura tan útil, que os tosos, porque evitan a corrosión e a erosión da terra, sobre todo despois de tantos lumes e incendios como hai. Ainda tendo esa zona, o toso despois de ser, como sabedes, no pasado tiña moitísima utilidade para extraer as cortes do gando, para a leña, para moitas cousas, pero foi perdendo esa utilidade, entón apareceu como unha cousa sempre que asociábase aos montes de Toso cun abandono, con pobreza. Realmente, para min, teñen unha simboloxía nos tempos, ademais, nas estacións así griseiras, a flor do Toso é como se foran pintadas por Van Gogh, os montes transmiten as cholimas unha especie de contrapunto de cor e de ledicia, pero a súa metáfora, a súa simboloxía, evidentemente, é esa combinación que hai de espiña e de chorro e de flor ao mesmo tempo, porque iso falanos da nosa propia historia, da historia de Galicia, da historia colectiva, mas tamén falanos da vida de cada quen, que é unha mestura de espiña e de flor. Hai unha lenda bretona porque esta é unha planta que se dá sobre todo na Europa Atlántica e máis nos que son os fisterras atlánticos, entón atópase efectivamente na zona occidental de Irlanda, en Bretaña e tamén claramente moi intensamente en Galicia, pero hai esa lenda bretona
di que cando Deus quiso facer a flor máis fermosa, pois foi poñendo así na beira-mar, sobre un talo, foi pintando as cholimas, non? Con ese marelo tan intenso que semella que arde. E cando ficou satisfeito con aquela obra, deus a volta, marchou, e entón o demo que estaba por ali agochado, pois foi e colocou as espiñas entre cada flor. Non é casual, eu penso que ao longo tanto na cultura popular, nas cantigas da cultura popular, e tamén na poesía escrita, na poesía que chamamos a literatura culta, pois aparece, ten unha presenza tan importante, non? E creou ese feitizo, ese engaiolamento para moita xente. E falanos tamén da literatura, do que é a literatura. A literatura justamente transmite, é algo que asociamos coa imaginación, co hemisferio da imaginación, fronte ao que sería, pois, eso que chamamos o mundo científico e tal. Ainda que as fronteiras, está claro que hai que romper justamente para unha das tarefas da literatura e das creacións, eso que chamamos a dimensión creativa artística do ser humano, é justamente romper esas fronteiras, esas convencións, de que isto sería a razón, isto sería a imaginación, unha cousa sería a práctica e outra cousa sería o soñar, que semellan no mundo cotián, no mundo ordinario, preséntasenos moitas veces como cousas esgazadas. Un non pode, se quere ser, digamos, estudar algo práctico, desenvolver unha actividade práctica na vida, práctico no mundo, por desgraza, no mundo máis convencional, sempre se asocia con gañar diñeiro, con ter, en aspas, que se chama éxito, ou acabar certa posición, pois eso é a dimensión que se chama útil e práctica do ser humano. E, en cambio, o que sería o mundo dos soños, o mundo da imaginación, o mundo da creación, o mundo das artes, sería un pouco, sería, sí, importante, bonito, fermoso e tal, mas sería unha cousa un pouco subalterna, secundaria, que debería que deixar aí como unha especie de lecer para intres, si se ten dentro. Eu penso que un dos desafíos o que nos aprende a vida ao longo de xeracións, ao longo de xeracións, é que hai que romper esa dicotomía, esa fronteira, é absolutamente falsa. Justamente o máis importante sería, en todo caso, soñar. Exercer o primeiro dos dereitos humanos sería ese de soñar, entendendo por soñar non simplemente situarse nun mundo de fantasía, iso que chamamos fantasía, e non buscan máis palabras de imaginación, iso que chamamos fantasía ou imaginación, están sempre prendidos por fíos á realidade, a igual que podemos imaginar unha creación artística, un poema, ou unha novela, un conto, unha das posibles formas que quería asociarlo nas formas da natureza, o que sería unha arañeira, que semella algo na creación. A verdade é que se nos fixamos con todas as cousas da natureza, hai o elemento da armonía, da simetría, son creacións unha vontade estética extraordinaria, porque as árbores medran dese xeito, sempre cunha equilibrio, cunha simetría, sempre procurando, son como catedrais feitas a si mesmas, erguéndose dentro uns da terra. Se falaba da arañeira, das formas da arañeira como é unha creación por parte dese animal miúdo, fantástico, que vai tecendo, vai facendo un tecido no ar. Parece que é unha cousa, iso, que onde non había nada, de sujeto que hai esa creación que se nos fixamos, ademais,
e dunha arquitectura extraordinaria, dunha mestría extraordinaria. Pero que ocorre con esa creación, ademais da natureza? Está prendida, non é algo artificial que desapareza. É dicir, é como, digo isto para falar da natureza dos sonhos humanos, está prendida por todos os seus extremos á realidade. Entón, o soñar tamén sempre ten un principio de realidade. Grande parte das cousas que nos rodean e que pertencerían a ese mundo que se chama o práctico, do lado útil, entre aspas, da vida e tal, foron sempre o resultado dun soño, dunha imaginación, previamente, de alguén que soñou. A literatura, por iso a mí parece fundamental, sempre foi necesaria ao longo dos tempos. Se pensamos no que foi necesario, a literatura parece a necesidade de contar, a necesidade de soñar, de partillar, de compartir esa imaginación, eses soños, está na propia orixe da humanidade. É dicir, se pensamos, estaría a canda da necesidade do lume para aquecerse cando vai frío, da necesidade dun refugio, dun fogar, onde tamén buscar protección. Nesas primeiras necesidades do ser humano, xusto ao tempo, ou se cabe ao primeiro, foi a necesidade de soñar para vencer o frío, justamente, para vencer o medo. Podemos imaginar a primeira vez que alguén contou un conto, e seguramente sería alrededor intentando facer ese primeiro lume, intentando protegerse do frío, do perigo, esconsurando os medos. E aí alguén nesa atmosfera de medo, de escuridade, de desacougo, alguén de súpeto ponse a contar a historia.